Outro plan. As illas máis coñecidas da ría de Vigo son as Cíes, pero o fondo da enseada agocha unhas grandes descoñecidas, menores en tamaño e testemunhas de 11 séculos de historia. Hoxe visitamos o arquipélago de San Simón, unha paraxe integrada na Rede Natura e un conxunto monumental declarado Ben de Interese Cultural. Os trovadores medievais que cantaron o mar de Vigo reciben os visitantes na illa habitada desde o século X. Non quedan restos do mosteiro que construíron as primeiras ordes religiosas que se asentaron en San Simón e no seu lugar eríxese unha capela do XIX. O paseo discorre polo parque botánico agromado polas sementes que chegaron nos barcos de ultramar, xa que as illas foron lazareto marítimo e residencia hospitalaria. A pasaxe máis negra da súa historia foi do 36 ao 43 do século XX, cando se convertiu en campo de concentración para 6.000 presos do franquismo. Eu tiven aquí un tío que se chamaba Juan Fontao Varela, que estivo preso despois da Guerra Civil Española, e de aquí trasladarono a Pamplona. Non chegar aquí á illa e hoxe vin ca miña familia é un momento moi significativo para nós. Estas illas son uns dos segredos mellor gardados da ría de Vigo, escenario de batallas como a de Rande no século XVIII e de novelas como 20.000 leguas de viaxe submarina. Tiene como un halo de misterio y de energía que es total. Un proxecto de rehabilitación do arquitecto César Portela a finais dos 90 devolveu o esplendor ás pequenos protagonistas de 11 séculos de historia. É moi bonita. He visitado aquí unos años, pero no he oído de las islas. Sorprendeme moito tanto a paisaxe o grande que é e toda a historia que ten. Se Cíes é a gran descoñecida a veces para os propios vigueses, cangueses e a xente que vive no contorno da ría, San Simón se cabe moitísimo máis. É a gran descoñecida, verdadeiramente. O arquipélago pertence ao concello de Redondela, conta coa declaración de Ben de Interese Cultural e está integrado na Rede Natura. Pois